estade ben atentos, non vai a ser algunha das súas galiñas que poñan o no escenario. Recibímonos cun forte aplauso. Foi escrita para Ana, unha nena que se foi de Galicia cando tiña 2 anos. Carlos Casares escribiulle para que non esquecese a súa terra e para que soubese as cousas que acontecían na súa ausencia. Aí vai para todas e todos a nosa versión do conto A Galiña Azul. Sabes, Ana, estes días anda un pouco alborotado. Acordaste dun rapaz que se chama Lorenzo e que andaba sempre na compañía dun can pequeniño de rabo rabero? Pois agora Lorenzo ten unha galiña azul con 5 plumas vermellas na dereita. É unha galiña moi bonita, moi rara. Pon ovos de cores. 2 ovos amarelos, un rosa e 3 verde mar. Ademais, é unha galiña gimnasta, anda todo o tempo dando pinchacarneiras. E aínda por riba non diga caracá como as outras galiñas, senón que di cocorocó. Ti oíras tal cousa algunha vez? Pois isto ten moi preocupadas as autoridades. Tan preocupadas as ten que hai 4 días chegaron uns gardas cun oficio do Concello pedídolle que entregase as galiñas polas boas. Imos pola tua galiña, Lorenzo. Só queremos saber se veterinario. A tua galiña está moi tola. Pero Lorenzo dixo que non, que o señor Casimiro, porteiro do Concello, avisouno de a galiña querían matar. Outro día, o alcalde Manolito Listón dixo nas declaracións que fixo para Radio Vilameán que non se podía tolerar a existencia dunha galiña azul porque, segundo Manolito Listón, unha galiña azul que pon ovos de cores, que fai gimnasia e que di cocoroco en vez de cacaracá, non pode ser. Esta galiña non é unha galiña como é debido. O caso é que o lugar ando todo alborotado e o pobre Lorenzo non levanta a cabeza. Paseaba todo contento coa súa galiña, pero agora está na casa e algún din que ten a galiña disfrazada de branco para que non lla coñezan, pero de certo pouco se sabe. Os veciños están todos de parte de Lorenzo e da súa galiña azul. Imosche contar en que quedou isto. Verás como se arranxou. Resulta que a iso das 5 da tarde chegaron outra vez os gardas a buscar a galiña de parte de Manolito Listón.
moito sol e podía ser un día ben ledo, se non fose pola pena que tiñamos todos. A xente congregouse diante da casa de Lorenzo e habería para aí máis de 1000 persoas e eu tamén fui. A que non adiviñas o que pasou? Pois que o día anterior alguén discorreu que a mellor maneira de arranxar as cousas sería tinguir de azul con plumas vermellas a todas as liñas do lugar. Soltaron alrededor da galiña azul de Lorenzo. Sabes? Como non nos tiñamos galiña na casa, fui mercar a feria de Sabarís e tiquina de azul tamén. Cando chegaron os gardas atoparon tantas galiñas azules que igual non sabían cal era e morían de rabia. Agora o Manoliño Listón di que cando chova todo se vai descubrir, que as galiñas han perder o tinte e que entón Cando chova xa descubriremos. Pero polo de agora vai moita calor e pronto chegará o verán. De momento Lorenzo anda mestrando a galiña para que a lo menos el público pare quieta e diga que Caracá en vez de Cocorocó. Claro que a xente do lugar sabe ben cal é a galiña azul de verdade, pero ten un contrasinal secreto para coñecerla e non lle van dicir as autoridades. E así rematou de momento a historia da galiña azul de Lorenzo. Seguide ben a repasar